Buenos días a todas y a todos. Antes de iniciar o pleno de ordinario de 28 de abril de 2017, imos manter un minuto de silencio por los fallecidos do Novo Marcos. En nombre de toda a corporación provincial, queremos remitirlle a nosa solidaridade, o noso cariño, a nosa condolencia, a nosa dor, os familiares dos tres falecidos. Imos agora a dar comenzo á orden do día do Pleno Ordinario 28 de abril de 2017, No punto 1, expediente de suplemento de crédito número 1/2017 da Escola Universitaria de Enfermería. Observacións. Procedemos a votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. No punto 2, aprobación definitiva do proxecto mellora da seguridade viaria no PK20 da estrada da EP7001 a Estrada Forcarei. Aprobación definitiva da relación de bens e dereitos afectados, ratificación da declaración de ocupación dos bens e dereitos afectados pola execución do proxecto e resolución de alegacións. Observacións. Procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. No punto 3 da orden do día, moción do Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral SON, en apoio á plataforma das vítimas do tren Alvia. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Jácome. Grazas, bo día a todas e a todos. A plataforma de vítimas do Alvia 04-155 leva loitando por esclarecer as circunstancias nas que produciu o desgrazado accidente dende o 24 de xullo de 2013. Son xa 4 anos de loita por coñecer a verdade sobre a morte de 81 persoas. Non chegaba coa irreparable pérdida de amigos, familiares e compañeiros e compañeiras vitais que, para máis infamia, despois desta pérdida, as víctimas atópanse cunhas administracións que son xordas e cegas ao sufrimento cando non abertamente hostiles, ben sexa a través dos seus representantes ou a través dos posicionamentos destas institucións. O director de Seguridade de ADIC, imputado polo accidente, negándose a declarar e a colaborar coa xustiza. O novo presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios é o mesmo que dixo que os sistemas de seguridade en Angrois eran os adecuados, así como que a investigación foi absolutamente independente. O secretario de Estado de Infraestructuras no momento do accidente do Alvia é premiado co novo posto de ministro de Xustiza, o mesmo que 3 días despois do accidente dicía que non se podía considerar accidente de alta velocidade e que dicir que fora un accidente de AVE podía perxudicar os negocios de España. O ministro de Fomento, que como alcalde de Santander apoiou a investigación do Alvia, pecha a porta unha vez nomeado ministro. Poucas sinais de esperanza de aclarar as causas e responsabilidades do accidente poden ter as víctimas coa correlación de forzas actual en Madrid. Afortunadamente, algúns concellos, como por exemplo o de Vigo ou Pontevedra, entre outros, e máis recentemente as Cortes de Castilla e León, por exemplo, si prestaron o seu apoio ás reivindicacións da plataforma, poñéndose do lado da dignidade e da xustiza. No 2016, a Axencia Ferroviaria Europea daba a coñecer o seu informe sobre o accidente, onde sinalaba que a investigación efectuada pola Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios no Estado Español carecía de criterios de independencia
e pasou por alto o análisis de elementos clave, indicando que tanto Renfe como Adif formaron parte do equipo de investigación, xerando un claro conflito de intereses. Ao marxe das investigacións judiciais e as responsabilidades penais que poidan derivarse, as víctimas sempre reivindicaron a apertura dunha comisión de investigación parlamentaria para depurar as responsabilidades políticas en un exercicio de ética é necesario dar o noso apoio a esta iniciativa, tomando posición do seu lado e dándolle o apoio expreso desta institución. Con esta moción non podemos reparar o dano inmenso que estas persoas sufriron, pero a través do consenso entre os partidos con representación nesta deputación, nun acto de responsabilidade e compromiso, contribuiríamos a recoñecer a dignidade e tratar de paliar o terrible dano causado ás víctimas deste accidente ferroviario. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Mosquera. Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e a todas. Ben, este é unha moción que, digamos, proposta pola plataforma de vítimas do Albia, que acaba de explicar o que, vamos, o proponente que a trouxo aquí. O noso posicionamento é moi claro en todas as institucións. Vamos a votar a favor, non vamos a reiterar argumentacións porque xa están ditas, sería alargar o pleno innecesariamente. En todo caso, reiterar todo o noso apoio. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Bueno, en relación con esta moción y sin entrar en el fondo ni en el contenido, manifestar, por supuesto, que estamos de acuerdo en alguno de los puntos, sobre todo en ese apoyo a las víctimas. Entendemos que es una cuestión que debe dirimirse en el Parlamento del Estado. Y tanto es así que debe dirimirse en el Parlamento del Estado que, de hecho, hay una petición de un grupo político en el que está integrado el proponente de esta moción, que ha sido presentado en el Congreso de los Diputados. Por lo tanto, creemos que esta es la mejor prueba y la mejor constatación de que este es un asunto que debe de tratarse en el Parlamento Estatal, en el Congreso de los Diputados, y, por lo tanto, desde este grupo provincial entendemos que no tiene sentido exponer en esta Administración y debatir en esta Administración este asunto y que, lógicamente, debemos de quedar a la espera de ese debate que se produzca en la Cámara Baja, en el Congreso de los Diputados. Lo que sí quiero es aprovechar para, en nombre del Grupo Provincial Socialista, trasladar toda la solidaridad a la plataforma de víctimas. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Arangude. Ben, bos días, gracias, presidenta. É interese deste grupo provincial de que se esclarezan completamente as causas deste accidente coa mellor profundidade e rapidez posible. Creemos que é unha demanda xusta das víctimas, dos familiares das víctimas e do conxunto dos galegos que queren saber que pasou e que queren, como consecuencia desta investigación, que se tomen as medidas oportunas para que non volva a pasar. Pero para acadar este coñecemento é necesario que se faga nos foros adecuados, nos que teñen competencias para elo, con profundidade e rigurosidade, fuxindo de usos demagóxicos e partidistas deste tráxico suceso. No ámbito competencial, a Galicia correspondeulle socorrer ás víctimas e o fixo diligentemente, adecuadamente, e como a totalidade dos galegos, estamos moi agradecidos ás persoas que traballaron e colaboraron nesta atención ás víctimas e aos seus familiares, persoal sanitario, de seguridade, de emerxencias e mesmo os veciños. Todos estiveron á altura e fixeron un traballo excelente. A marxe de temas relacionados coas emerxencias e a atención sanitaria, a Xunta non ten competencia sobre o accidente. Os aspectos de seguridade ferroviaria, transportes por ferrocarril, aspectos de mantemento e xestión da vía e do tráfico, entre outros, son competencia estatal. Estamos dispostos a aprobar unha declaración institucional por parte deste Pleno Provincial na que se solicita a realización dun informe cos criterios de total independencia propostos polos organismos europeos. Quero recordarlles que a primeira reacción do presidente do noso partido e da Xunta ao coñecer a opinión da Axencia Ferroviaria Europea
foi demandar a elaboración dun informe independente, incontrovertido e incuestionable sobre o accidente. Propuxo o Grupo Popular o pasado 12 de xullo no Parlamento a aprobación polo Pleno dunha declaración institucional. Señora Lagunde, entendo que a cuestión da declaración non se corresponde con o que usted plantexa, non? Porque manter a moción, pero nos convertiéndola en declaración, polo tanto, si están de acordo todos os grupos, votamos a moción por puntos. ¿Dónde está a moción? Bien, pois sometemos entón a votación a moción, en primeiro lugar, dar apoio expreso no primeiro punto a plataforma de vítimas de Albia por parte desta deputación. Votos a favor deste primeiro punto. Queda aprobado o primeiro punto por unanimidade. No punto 2, solicitar o Goberno do Estado que encargue a unha comisión de expertos e técnicos independentes a investigación do acontecido. Sometemos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E, por último, sometemos o terceiro punto da moción, solicitar ao Goberno do Estado a apertura dunha comisión de investigación en sede parlamentaria para establecer posibles responsabilidades políticas. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitado o terceiro punto por... Están 11 vostedes, o 10? Están 11, hoxe. Cor 21 votos en contra e 4 a favor. Por lo tanto, quedan aprobados os dous primeiros puntos da moción. 5, dicen 4, perdón, 5, perdón. 5 votos a favor. Por lo tanto, queda o punto terceiro rexeitado, se ha aprobado o primeiro e o segundo punto. Seguindo coa orde do día, debatimos o punto cuarto, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a creación dunha liña de colaboración cos concellos para a contratación de socorristas nas praias. Bos días. Ben, o que traemos aquí é unha moción en positivo, como todas as que estamos presentando, con ánimo de que os concellos costeiros, neste caso, pois poidan ter unha maior colaboración por parte desta institución nos desarrollos das súas propias competencias, non? Recoñozo que, efectivamente, as competencias do que vamos a falar aquí é competencia municipal. Estamos falando de atender as playas, neste caso, en temas de seguridade. Plantexamos, pois, que se abra desde a Diputación, se abra unha liña de colaboración con estes concellos costeiros que, ano a ano, no período de verán, pois teñen que facer as contratacións de socorristas. Evidentemente, os hábitos están cambiando. Nos o que pretendemos desde os concellos é conseguir unha maior calidade dos servizos prestados. En este eido, pois, detectamos que nas praias pois hai un apartado moi importante que é o da seguridade dos bañistas. En ese sentido, xa o ano pasado, presentamos unha moción en donde instábamos tamén a Deputación que poidera colaborar con algúns dos gastos de mantemento, de limpeza e de accesibilidade desas praias. Por qué? Porque nos períodos de verán, pois, a carga financiera que ten que soportar os concellos relacionados con ese mantemento, en este caso, con dar este servicio de seguridade aos bañistas, pois incrementa enormemente, pois, os costes do propio concello, non? Apuntábamos ese ano pasado, que sería interesante que desde Deputación
pois se xuntaran a todos os alcaldes que tuveran esta particularidade, esta singularidade de ser, por un lado, concellos costeiros e, por outro lado, con unhas praias na que incluso moitos deles están tendo o distintivo de bandeira azul. Parece ser que neste ano, polo que eu comentei con algún alcalde de Costa, non se tuvo ese contacto, e no Plan Concellos tampouco se recolle esa singularidade de incremento ou esa singularidade que podría estar, bueno, pois de algún xeito compensada para facer este tipo de contratacións. Se mantivo o mismo sistema de anos anteriores, en donde as variables que se trataban eran a densidade, población, etc., pero non a particularidade de o custe que están a ter para manter eses distintivos de bandeira azul e o nivel de limpeza e de excelencia das nosas praias, incluindo pues, ese porcentaxe de variable, incrementando a parte correspondente. Non está feito no Plan Concellos, polo tanto, nos o que plantexamos aquí é unha línea específica relacionado con a contratación, colaborar coa contratación de socorristas nas praias. Puxen como exemplo ano pasado tamén que a Diputación de Coruña si estaba tendo unhas líneas relacionadas coas praias, ¿no? Con os municipios costeiros, e tiña unha línea para limpeza de praias de 900.000 euros para os concellos, e agora, este ano, fai un ciclo de formación para os socorristas con ánimo de que estén ben atendidas as súas praias no tema de seguridade. Pois isto é o que pretendemos aquí, que se abra este debate e que se abra esta línea tamén de financiamento, porque alcaldes de todos os cores, xa sexan de Mareas, sexan de Partido Socialista, Partido Popular ou Independentes, están por apoyar este tipo de financiamento. Repito, si se considerara esta particularidade dentro do Plan Concellos, pues, de algún xeito estaríamos falando de cantidad arriba, cantidad abaixo, pero o Plan Concellos tampouco recolleu esta singularidade. Non digo que sexa a única que haya que recoñecer. Habrá outras singularidades que tamén, xa que o sistema é este, pois tendrían que estar recollidas aí. Outras deputacións son capaces de facelas, eu creo que esta tamén estaría en disposición e en posibilidad de poder facelas. Moitísimas gracias, por ahora nada máis. Gracias, señor diputado. Ten a palabra o señor Jacome. Bo día a todas e todos outra vez. Ben, é verdade que existe preocupación a algúns concellos por necesidades puntuais no período vacacional e as dificultades para cubrirlas con fondos propios. Consideramos, despois de consultar, que o idóneo sería en todo caso un cambio no Plan Concellos, incluindo unha variable turística, entre outros cambios que poderíamos considerar menores e que propoñeremos no seu momento. En todo caso, estamos de acordo en que esta é unha necesidade importante para os concellos e si sería necesario seu estudo demorado por parte do Goberno da Deputación, ben sexa nun grupo de traballo da propia Deputación ou en algunha xuntanza cos alcaldes destes concellos. Polo tanto, en principio, vamos a votar a favor desta moción. Grazas. Señor Jacome. Señor Mosquera. Ahora, hasta agora estaba en verde. Agora xa se pode falar. Grazas, señor presidente. A ver, é difícil centrar ou contestar as propostas do Partido Popular, porque un día escoitamos que os municipios do interior están absolutamente discriminados, que todo vai para a costa. O día seguinte escoitamos que hai que potenciar os concellos de costa, atender as súas necesidades, e, según vai o vento, pois teremos que atender. Porque isto é tan sectorial e tan enfocado, porque nin tan siquiera contempla as praias fluviais. Nin tan siquiera contempla as praias fluviais, que evidentemente poden ser máis perigosas. Vale, pero non contempla, non é o autor da proposta. Só pensa no seu concello, na súa alcaldía, e o resto pouco lle preocupa, non? Entón,
Creo que fomos extremamente rigurosos en canto a facer un reparto en todos os concellos que poden contratar eles persoal, de forma que sexan eles autónomamente os que decidan onde van, e non entrar a valorar estas cousas, porque senón o que iríamos era cara atrás, moi cara atrás. Non me imeto no que cada un xustificado polas súas razóns, que todos teñen algunhas, pois uns levaban máis, outros menos, según esas supostas razóns. Ben, evidentemente, cando no Brán, cando é o período de prallas, hai unha recarga, evidentemente, claro. Pero tamén hai unha maior construcción, por exemplo, que está pagando un IBI ou que está pagando a tasa de residuos, verdad? É que non o están usando o resto do ano. Claro que son uns ingresos extra. Bueno, que quero dicir con isto? Se empezamos coa lógica de que a cada un atendería a súa especificidade, cada alcalde ou alcaldesa vai a inventar unha para poder salir beneficiado. Seguro. Entre ustedes sucede, entre nosos tamén, entre os outros tamén. Todos. Todos teñen unha especificidade. A camín resulta que se me está desertizando o concello. Entón, claro, se ainda por riba se me desertiza, como eu vou cobrar o lixo? Bueno, pois non, eu cobro de pouco. Vale, entón non teño ingresos. Entón, ten que a Diputación pois facer unha liña especial para os concellos que non cobran os residuos o que deben cobrar, entón non teñen recursos. Bueno, podíamos chegar ao infinito. Vale. Creo que non é serio, é un problema, como outros moitos que teñen os concellos de diverso tipo, que terán que atender, terán que decidir que actuacións priorizan, en que centran a súa atención, os cartos que manda a Diputación, os que manda a Xunta no Fondo de Cooperación Local, ou os recursos propios que teñen os concellos, a que os adican, e, bueno, en función de iso, pois, decidir. Ou intentar un tipo de concellos ou un concello en particular sacar máis con este tipo de argumentacións, é que hai que cortalo dunha vez, porque senón é imposible. É absolutamente imposible. Eu podo dar 50.000 argumentos de máis potencia de que hai que meterle cartos aos concellos, por exemplo, do interior, con carencias de población, e cada vez perdendo población, por exemplo, cos costeiros polas praias. Podo dar, e usted pode me dar, cos costeiros, e co cual nunca chegaríamos a acordo. Solución, tratado todos igual, que foi o que fixemos, e que cada concello decida o que teña que decidir, o que na súa dinámica interna da corporación entenda que ten que decidir. Por iso vamos a votar en contra, xa votamos ano pasado, e vamos a votar en contra de todo este tipo, porque, a ver, tratamos a todos igual ou tratamos os distintos? Empezamos a inventar e a beneficiar a uns en contra de outros. Ese é o debate de fondo, e nos queremos tratar a todos por igual. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon. Gracias, presidenta. Buenos días otra vez. Bueno, es evidente que estamos en una situación en la que, como consecuencia de la política del Gobierno central, los concellos no tienen la posibilidad de contratar al personal que necesitarían para necesidades puntuales. Ni esto, ni la posibilidad... Tiempo, perdón. Ni esto ni la posibilidad de reinvertir los superávit. Por lo tanto, estamos ante un problema de imposibilidad de contratación de personal. Lo que ocurre es que la respuesta de la Diputación Provincial de Pontevedra es un plan concellos. Y el plan concellos prevé la contratación de personal y prevé tres líneas, inversiones, amortizaciones y contratos de personal, para precisamente garantizar a todos los concellos esa prestación de servicios que es de competencia municipal de forma directa. Por lo tanto, aquí estamos en el viejo debate, que todavía ustedes no han entendido, y que es el debate de la autonomía local y en el que se adentraba ahora mismo el vicepresidente. Los concellos deciden, y los concellos deciden en cuanto a la contratación de personal, número y categorías. A mí, sinceramente, de la argumentación que se ha dado por parte del Partido Popular, me sorprende un error fundamental, porque la pregunta es ¿dónde se prohíbe contratar socorristas? En ningún sitio. Con lo cual, cada concello decide en estas tres líneas de actuación, primero, qué partida dedica a contratación de personal, y dentro de eso decide
cuántos contrata y con qué categorías. Con lo cual, aquí ciertamente no hay ningún impedimento. Y a mayores, si se ha tomado alguna actitud, que se ha tomado alguna propuesta, acción que quiera ser cambiada, se puede cambiar. Por lo tanto, entendemos que desde esa autonomía y desde los argumentos que daba el vicepresidente, que comparto, esta moción está totalmente fuera de lugar, porque es que además la realidad ha sido otra. Consultando nuestros datos en el Servicio de Cooperación, ya en año 2017, los concellos de Campolameiro, Covelo y Dozón pidieron, dentro del Plan Concellos, socorristas para sus playas fluviales o piscinas, y son ayuntamientos del Partido Popular, con lo cual, que aquí se diga y se dé a entender que no se pueden contratar socorristas, bueno, pues ciertamente es lo contrario y esta es la prueba. Pero es que en el año anterior, 2016, ya lo solicitaron los concellos de Lalín y Salceda de Caselas. Por lo tanto, desde la Diputación se pone a disposición de los concellos y dentro de la autonomía local un plan concellos que permite perfectamente esto. Porque, además, fíjense, las solicitudes en función de lo que he dicho son precisamente de concellos del interior. Lo que pasa es que detrás de esta moción hay otra cuestión que se ve perfectamente, y es que históricamente los concellos recibieron ayudas para lo que ustedes plantean siempre desde la Xunta de Galicia. Y ya que se habla en nombre de los concellos y los alcaldes y hablamos y recogemos lo que nos dicen, lo que están esperando los concellos es a cuál va a ser la actuación de la Xunta de Galicia. Y entonces, desde ese punto de vista, entendemos esta moción, porque evidentemente la Xunta y el Partido Popular tienen un problema y ya se ponen la venda antes de que llegue la herida y se trata de culpar a otros. Porque lo que sí es también un dato incuestionable es que desde la Administración de la Xunta de Galicia lo que se ha hecho ha sido recortar desde años anteriores a años posteriores. Y intuyo que por el contenido de esta moción, y ya se lo anticipo a los alcaldes y alcaldesas, creo que vamos a seguir por el mismo camino. Y aquí es un problema de competencias. Aquí es un problema en el que la Xunta de Galicia, como ocurre con emergencias, como ocurre con centros escolares, no está asumiendo lo que son sus propias competencias. Y evidentemente, y ustedes lo conocen todos, hay una línea autonómica que les puedo relatar, ayudas a entidades locales destinadas a la realización de obras y servicios de interés seral y social, en la que años anteriores había esta línea de ayudas a los concellos específico para esta cuestión. Y no hay nada mejor que un ejemplo. En la Mancomunidad del Valmiñor, en el año 2014, se recibieron de la Xunta fondos para la contratación de 21 socorristas y en el año 2016 solo para 15 socorristas. Esto es la línea argumental sobre la que voy y sobre la que entendemos que, evidentemente, va a ser peor en el 2017. Conclusiones. Flaco favor le hacen a la Administración en la que estamos, provincial, de intentar que sean los concellos quienes paguen lo que les corresponde a la Xunta de Galicia. Y he cumplido con el tiempo. Pues sí, señor Fong, descontando los 10 segundos. Tenga palabra por 3 minutos agora para réplica ao señor Bas. Tenga palabras. Bueno, como sempre, señor Fon, balones fuera que el tiempo es nuestro. Cando se lle plantexe unha cuestión a esta administración, sempre o que ten que axudar é outra, cando non é o Goberno Central, é a Xunta de Galicia. Aquí estamos falando de competencias municipais. Estou falando de enfoques do Plan Concellos en positivo. Pero o que me está a demostrar outra vez o equipo de goberno, primeiro, que non ten capacidade para xestionar un orzamento en comparación con outras administracións, porque a Deputación da Coruña acabo de decir que pon encima da mesa 900.000 euros para colaborar con estes concellos costeiros. Xestiona de outra maneira, xestiona peor, xestiona mellor, ten en conta ou non ten en conta as particularidades dos concellos costeiros. Si as ten en conta. Ustedes no plan concellos, non. Falan de xeneralidades. Eu estou con o voceiro do señor Mosquera de que ao mellor hai que contemplar outras singularidades dentro do plan concellos. Claro que sí. Pero o que fixeron é, bueno, fixemos un traballo,
un churro feito e a partir de aí repetimos. Dan os cartos e miran para outro lado. Eu que estou comprobando deste goberno da Diputación é precisamente iso. Que co plan concellos queren deixar de ter vinculación cos alcaldes e cos representantes municipais, co dicir, aí tendes o plan concellos, nos non temos máis que dicir para vos, non. Esta administración ten que ser cercana igual aos colectivos veciñais, que non está sendo, aos colectivos deportivos, que non está sendo, e aos concellos, que, como decía un compañeiro meu, este é o concello dos concellos. E cando plantexamos un tema, non é por entrar en gresca entre grupos políticos, non, porque creemos que se pode mellorar a calidade de servicios que estamos prestando nos concellos. E non estamos pedindo nada estrano, porque se o plan concellos tuvera a cantidade que os gobernos anteriores estaban destinando aos concellos, estábamos falando sempre aquí de 20 millóns de euros máis, non habería este problema. E se podería facer esa contratación, esa singularidade dentro do que é o reparto deses cartos. As propostas nostas son en positivo. Falen con os alcaldes, traten de chegar a un acordo e entre todos nos entenderemos e xa miraredes como encontramos alguna solución. Non estamos tirando contra os outros concellos, os de interior. Se teñen esa singularidade, como decía a miña compañeira, que non estamos contra os concellos de interior. Estamos dicindo que os concellos pequenos están discriminados aquí, amparándose outra vez no plan concellos. Entón, repito, isto é en positivo. Dialoguen cos concellos. Dialoguen. Rematou o seu tempo, logo ten dos minutos para pechar. Moitas gracias, presidenta. Señor Mosquera. Sí, non pensaba intervir. Mire, floreo como floreo, esta administración non fabrica os cartos. E se temos un orzamento, o que hai, é imposible esas cifras que ustedes inventaron dos cartos de antes. Nunca tanto se dou os concellos. Nunca tanto. E se quere, a que nos está invitando? A que nos está invitando? Que quere que fagamos? Que pasemos por riba como alcalde de Redondela e fagamos, actuemos como diputación ali? Como se fixo aquí en tempos? Que quere? É que non estamos pasando nin por riba nin por lado a ningún alcalde. Respetamos absolutamente a autonomía municipal. Que é o que pretende, exactamente? Porque as cousas hai que dicir as clariñas. Hai que dicir as clariñas, para que se entendan. Para que se entendan, porque senón non se entenden. Floreanse. O sea, nos astémonos de que a Diputación interveña na política municipal de cada concello, sea cada concello que decida. Que queren que fagamos? Que volvemos atrás, é o que están pretendendo. Pois non o vamos a facer nin o que pretendan. Non vamos a dedicar esta institución a caciquear en contra da vontade popular fixada polos veciños de cada concello que elixiron a súa corporación. Como facían ustedes. A ver se nos aclaramos xa. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon. Estimado alcalde de Redondela, me acaba de dejar usted estupefacto. Porque si hubiera sido una intervención de un concejal, hasta la podría entender y más si estuviera en la oposición. Pero que usted haga aquí un alegato en contra de la autonomía municipal es increíble. Yo creo que el mejor patrimonio que tienen los ciudadanos de toda la provincia es que la Diputación tiene un plan concellos que da respuesta a las líneas que necesitan los ayuntamientos y que se decide dentro de los ayuntamientos. Porque, vamos, si le oyen a usted esto en Redondela, me imagino que los ciudadanos de Redondela quedan tan estupefactos como yo. Pero, mire, a ver, dejémonos de bromas, ¿eh? Porque cuando se dice no en positivo, hombre, si en positivo siempre es para que paguemos los demás y no a quien le corresponde, que es la Xunta, este es un chiste un poquito perverso, cuando menos, ¿eh? Entonces, aquí no es como siempre. No, no se trata de ayudar. No, no me lo quiera vestir así. Yo lo que le estoy diciendo es que usted tiene un error fundamental. Es que habla de gestión, habla de si gestionamos bien o mal, y ahora he comprobado que usted nos ha leído el plan concellos. Es tremendo, ¿eh? No, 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 señor Bas, es tremendo. Si usted ha leído el plan concellos y es capaz de defender aquí una moción por la que dice que no se pueden contratar socorristas, no ha leído el plan concellos. No lo ha leído. No lo ha leído porque lo puede contratar perfectamente. Llame a los alcaldes que le he dicho anteriormente.
de ayuntamientos del Partido Popular y le explicarán por qué han pedido contratar socorristas. Y bueno, ya lo del ejemplo de La Coruña, pues no deja de sorprenderme más todavía, porque mire, se lo voy a decir muy gráficamente, ya quisieran los concellos de la provincia de Coruña tener una línea 3 para contratación de personal como la de aquí. Porque allí hay 900.000 euros, señor Bas, y aquí hay 9 millones. Y aquí, en clubs, hemos aumentado un 10% como otras partidas que le podría relatar. Por lo tanto, ¿qué ejemplo me va a poner? Ya quisieran, se lo digo gráficamente, ya quisieran los concellos de Coruña tener la posibilidad de contratar como se contrata aquí. Por lo tanto, mire, en cuanto a capacidad de gestionar, usted sabrá cómo gestiona y su equipo de gobierno el Ayuntamiento de Redondela. Lo que sí es cierto es que aquí dejémonos ya de debates que quedan muy bien de cara a la galería, pero lo que hay que ir es a las cifras. Yo le invito aquí a que ustedes presenten una moción comparativa de lo que daba el anterior gobierno del señor Louzán y de lo que significa el plan concellos, porque yo a cada visita que voy a un concello, la comparativa es más favorable de lo que significa el plan concellos que de lo que antes se asignaba solo a algunos por parte del señor Louzán. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Basten, 2 minutos para... ¿Ahora? ¿Me puede poner otra vez el reloj a 2? Ten aí unha compañera, se falamos a nivel de xestión, ten unha compañera de Redondela que sabe como deixou o bipartito o Concello de Redondela. Casi quebrado. Entón, a nivel de xestión, o bipartito non pode dar exemplos. Non pode dar exemplos. Despois está... Claro que me leín o plan Concellos. Bueno, non está parado, ¿eh? No, eu estou moi tranquilo, pero o tempo sigue baixando. E logo me vai a cortar. Ale, xa tendo... Moitas gracias. Mire se me leín o plan Concellos, lle din 5 voltas, que os que me parece que os que non lle deron voltas foron vostedes, que lle están mandando cartas aos clubes deportivos dicindo que se pode cambiar o céspede cando non é posible. E os informes técnicos dos concellos, cando se lles enseñan as cartas que reciben, alucinan. Só se poden facer determinadas inversións se os titulares dos terreos son municipais. E vostedes están mandando cartas a clubes deportivos que teñen propiedad e titularidade dos terreos. Co cual, ese erro é lamentable. É lamentable. Entón, que non lee e non sabe as normas que aplican, son vostedes. La carta. E aquí está unha carta, se quere, a prensa xa podo filtrar, o trasladar. Vamos a ver. Está super leído. Claro que se poden facer contratacións a través do plan concello. Claro que sí. E pediría respeto, señora presidenta, que... Claro que se poden facer. Pero que non chegan son os cartos, señor Fon. Que reduciron en 20 millóns os cartos. Eu pediría, señora presidenta, que me deixaran intervir. Estou no turno de palabra e non creo que interrumpira eu a ninguén. Señor Mosquera, claro que non saben xestionar. Está claro que non saben. Non si saberíamos atender as cantidades que están ponendo vostedes ao plan concellos, máis este tipo de xestións excepcionais seríamos capaces. E o estamos demostrando. O Partido Popular, a nivel de xestión, está demostrando esa capacidade. O bipartito non pode dar exemplo disso. Que tanto na Xunta, como eu teño a experiencia do Concello de Redondela, foi nefasta. E non digamos xa a nivel nacional ou a falcatruada do señor Zapatero, tamén do Partido Socialista. Por favor, non me falen de xestión. Rematou o seu tempo. Lle prego, por favor... Lle prego a xente do público que pode estar aquí, estamos encantados e lle agradecemos moitísimo que estén, que manteñan o silencio, porque os chillidos e os gritos xa está vendo a xente na súa casa, que isto se transmite por streaming, e xa a xente escoita e ve os modos e as formas e as descalificacións. Así que, por favor, deixen que a xente moi inteligente
súa casa xa valora moi ben o que os coita. Así que vamos a poñer a votación esta moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a creación dunha liña de colaboración cos concellos para a contratación de socorristas nas praias. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por 14 votos en contra e 13 a favor. Pasamos ao punto 5 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego para a preservación do Castro Monte Alegre do Maio Moaña. Xa ten a palabra o señor Leal Fariña. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, indicar que, aínda que a propia nomenclatura desta moción fala do Castro de Monte Alegre de do Maio e Moaña, pois eu creo que é unha cuestión extensible o que a todos os proxectos que se desenvolven pois por toda a provincia e por todo o país e que afectan o noso patrimonio. En este caso, pois nos vamos circunscribir a unha cuestión moi de actualidade que se desenvolve pois a raíz do propio desdobramento do corredor do Morrazo para a súa conversión en autovía, pois neses traballos que se viñeron desenvolvendo pois pola Axencia Galega de Infraestruturas, pois tivose que facer unhas excavacións, como ben marca a lei e como é perceptivo por tardarse o Castro de Montalegre, esa zona pois unha zona de catalogada como ben de interese cultural, pois tiveron que facerse unhas excavacións pois nas que dende o pasado mes de maio pois se atoparon pois restos de gran valor sobre a idade de ferro e un pouquiño se puso aínda máis en valor un espazo pois que xa fora excavado pois no seu momento nos anos 20 do pasado século pois por xente como Los Abadieguez. Entón, este aspecto pois houbo un clamor popular xa non só do tecido asociativo do Concello de Moaña, sino de toda a comarca do Morrazo, incluso de moitas persoas doutras vilas próximas e non tan próximas, acompañado por un apoio das administracións locais de cada un dos concellos da comarca do Morrazo. Pois esta moción similar pois foi aprobada tamén nos concellos de Moaña, Cangas, Bueu, Marín e Vilaboa, incluso, para comentarios dos señores do PP, algún concello do PP pois foi aprobada incluso por unanimidade, ou seja, que non é unha cuestión partidista ni moito menos. E sí que o que se fai fincapé pois nesta moción é instar que a Xunta de Galiza pois que as súas competencias na preservación do patrimonio que as exerza como debe ser celas, con seriedade, con rigorosidade e sobre todo tendo en conta que os bens patrimoniais unha vez que se perden, unha vez que se afectan, pois non, por desgraza, pois non se poden recuperar. Entón, este aspecto, pois, xa a propia sociedade, a través de diferentes colectivos que se levan manifestando, apoiada pois, nos diferentes concellos, tanto, sobre todo, do Morrazo, tamén incluso, pois, esta cuestión saíu no Parlamento de Galiza, a través dunha pregunta da parlamentaria do BNG, de Montse Prado, pois siguen pulando pois para que a Axencia Galega de Infraestruturas modifique o trazado que ten previsto para o desdobramento do corredor, no caso do túnel de Montalegre, pois para evitar a afección tal como se pretende facer do citado Castro. Entón, eu en este aspecto creo que é unha batalla que se está dando dende a sociedade e que os estamentos, as institucións a nivel local, pois se están posicionando a favor da mesma, que como debe ser, e eu creo que esta administración, pois como unha administración que se caracteriza pois por defender a autonomía dos concellos e por realmente pois potenciar o que a súa labor en común, eu creo que cinco concellos pois se plantesen xa a propia Xunta de Galiza pois que haxa esa modificación do trazado do túnel para salvagardar este castro, creo que xa é un motivo suficiente pois para ver o empaque que pode ter esta proposta e sobre todo para ver que é unha cuestión que pode ser asumible pola administración, que
que debe, como ben dicía antes, en primeiro lugar, velar pola conservación dos bens de interese cultural, está obrigada pola propia legislación e debería estar obrigada moralmente, e eu creo que conseguir o apoio aquí desta deputación, como foi o apoio popular ou como foi o apoio nos concellos da comarca do Morrazo, eu creo que sirve un pouco pois, para poñer en alerta a Axencia Galega de Infraestruturas pois, para que vexan que realmente hai preocupación e moi fonda na sociedade pois, porque estes vestixios que temos do pasado poidan desfrutarse tanto agora no presente como sobre todo que as xeracións futuras coñezan algo que non o leve por diante unha autovía. Moitas grazas. Sí, bo día outra vez. Totalmente de acordo coa exposición de motivos, cos acordos contidos na moción e coa intervención que acaba de facer o deputado de Cultura. Estamos falando dun cacho de nós, as galegas e os galegos, que non podemos permitir que por unha simple cuestión económica quede condenada a destrución. Non podemos considerar a nosa historia, o noso pasado, como un obstáculo para o progreso, senón como parte que é de nós, protexelo, conservalo e poñelo en valor, para coñecendo saber que moitas e moitos estiveron aquí antes e que temos a responsabilidade de que as xeracións que veñan despois podan admirar a nosa historia, que nunca máis teñamos que contarlle as nosas fillas e fillos que nese lugar estaba o noso pasado e que agora só hai pichi. Imos apoiar, faltaría máis, esta moción. Grazas. Sí, bons días, señora Presidente, señoras e señores diputados. Desde o Partido Popular entendemos que o progreso nin debe nin pode estar pelesado coa conservación do patrimonio. E o caso que se nos trae aquí creo que é un exemplo. Montalegre, o Castelo de Montalegre, como ben dixo o señor deputado responsable de Cultura, pois é un poboado castreso que ten unha serie de singularidades, é certo, está nun outeiro preto do mar, foi dos primeiros excavados en Galicia, ten incluso mesmo nese entorno petroglifos que están catalogados como Big Shad desde o ano 1974, que participou nesas excavacións de principios do século XX Antón Losada. En definitiva, tamén hai que dicirlo, a pesar de esa importancia, estivo abandonado ata o ano 2003. Esa é a realidade. E co inicio das obras do corredor, no ano 2003, e a pesar dese túnel efectuado, creo que as estruturas, as murallas, os fosos, os aterrazamentos, creo que están en perfecto estado, sobre todo na súa zona norte. Por eso, decía, ao inicio da miña intervención, que a conservación do patrimonio non debe estar pelesado co progreso. A incidencia mínima que pudo ter, que as tuvo, e non o vamos a negar, esas obras do corredor do Morrazo, creo que foron ampliamente compensadas cos datos que se extraídos desas excavacións arqueolóxicas que naquel momento se fixeron. Seguramente, se non fora así, se non se fixeran esas obras, pois hoxe non conheceríamos coa exactitud que hoxe coñecemos as peculiaridades, a forma de vivir dos habitantes dese pobado. Pero, claro, lendo a moción, parece que a Axencia Galega de Infraestrutura, por onde pasa, arrasa. E iso non é certo. Parece que quere eliminar o Castro de Montalegre. Eu creo que nada máis lonxe da realidade. O único que está a facer a Consellería de Infraestruturas e Vivenda, a Axencia Galega de Infraestruturas, que é promotor destas obras de desdobolamento, é cumprir con un compromiso que ten cos veciños do Morrazo, que é que se desdoble ese corredor, que pase a ser autovía tal e como exiximos os que a diario pasamos non unha, senón a veces, múltiples veces, por
por esa futura autovía, tanto para ir a Vigo como a Pontevedra, a Ourense ou a onde queiramos ir. E queremos facelo con seguridade. Hai aquí tres partes da moción, os tres primeiros puntos. Bueno, instar a Xunta que leva a cabo un estudio profundo do Castro. Hombre, como se non estuvera a facer. Como se non se estuvera a facer. Que se manteña intacta a estrutura das construccións castresas. Que se aplique o rigor e a exigencia por parte do organismo. Hombre, eu creo que a Dirección Xeral de Patrimonio se está cumplindo estrictamente as directrices que encomendan. Pero claro, falar a estas alturas de instar a Xunta a modificación do proxecto, hombre, entendo que neste momento é totalmente inviable. E o que teñen que dicir é claramente, queren ou non queren que se desdoble o corredor. Sabe que non se pode ir máis hacia o norte, que sea unha das alternativas que propoñen, porque había un antigo vertedoiro, e xa sabemos que, bueno, pois, incluso está recollido no estudo feito en agosto de 2001, o estudo de declaración de impacto ambiental, determinou que non é posible entre os quilómetros 1 e 5 ninguna variación, por ese motivo que lle estou a contar. Insisto, me consta que se está a facer e se vai a facer todo e máis pola conservación deste poboado, mesmo nestes días, se pasa en dirección hacia Ponte, pois hai un penetrómetro estudiando esa viabilidade posible para non ter que facer outro túnel, pois a posibilidade de ampliar o existente. Se está estudiando, é dicir, que neste momento se está estudiando todas as posibilidades e hai un compromiso claro, tanto da Consellería, quería dicir simplemente que hai un compromiso claro tanto da Consellería de Infraestructuras como da Dirección Xeral de Patrimonio. Sabemos que se cumplirá, pero creo que o Morrazo necesita esta autovía. Insisto, como remato, como dicei, creo, e neste caso estou convencido, que o progreso non ten por que estar pelexado coa defensa do patrimonio. Moitas gracias, señora Presidenta. Pareceme moi ben todo o que acaba de expor o señor Sotelo, que ten moi ben, coñece moi ben a zona e sei que como sendo como foi alcalde de Cangas, pois debería ter tamén ese respeto polo seu patrimonio, porque é un concello que goza de moito patrimonio. Quería indicarle, por unha banda, que a defensa do patrimonio non ten nada que ver co progreso, e máis, eu creo que non hai maior progreso que a defensa do noso patrimonio, e ese debería ser unha constante que deberíamos ter todos e todas na nosa acción política. E o que non entendo, non sei se van a votar a favor ou en contra, iso xa é o primeiro, pero sobre todo non entendo que digan que se están facendo, que dende a Axencia Galega de Infraestrutura se está traballando pois para buscar unha alternativa e, por outra banda, pois plantese de que non se pode variar o trazado. Ou seja, alternativas técnicas, eu creo que sobran técnicos capacitados para poder desenvolvelas. Para iso están e o que hai que ter moitas veces é vontade política pois para que se podan executar. Eu sei que aínda pois hai uns días representantes do Concello de Moaña e de diferentes colectivos pois sí que presentaron unha serie de escritos aquí na sede da Xunta aquí en Pontevedra e, bueno, incidían entre outras cuestións, xa que vostedes sacou a colación, o tema do estudo ambiental de 2001, que incluso, pois, na opinión do que eles presentaban no escrito, non se estaba respetando ese estudo ambiental nestes novos traballos. Entón, se nos vamos a basear en un estudo que non se está respetando, creo que tampouco é moi lógico. De todas formas, eu creo que nas súas palabras tampouco fala de que a Xunta quera deixar tirado Castro Montalegre. Me parece moi ben, me parece moi correcto que a Xunta teña esa preocupación, porque é a preocupación da cidadanía, é a preocupación do Servizo de Patrimonio da Xunta, que sei
que ao fin e ao cabo son as persoas que dentro da Administración galega pois velan por manter esta nosa cultura, pero eu creo que hai que facer que as administracións se mollen e intenten pois buscar todas as fórmulas sabidas e por haber, que sempre poda haber fórmulas pois para poder preservar o que entende a cidadanía que se debe preservar. Moitas gracias. Gracias, señor Leal. Señor Sotelo. Muy brevemente, mire, señor Leal, vontade política creo que toda. Parar o proxecto eu creo que nin o BNG quer que se pare. Pero tamén creo que deben aclararse dunha vez. Si consideran que é posible reducir a afección ao Castro a costa dun tramo que quede en doble sentido. Imagínese que chapuza sería deixar o corredor, porque coa esplanada, a esplanación xa está feita prácticamente nun 80% e chegar a ese túnel e deixar, bueno, pois o funil que quedaría un funil peligroso de conexión co autoestrada. Creo que eso, sinceramente, pois non se pode facer. Alternativas. Hombre, eu fixe referencia a esa variación que parece ser que alguén propón de correr o traxecto final hacia o norte, pero, insisto, tal como se recolle nese estudio de declaración ambiental, que sí, ten 15 anos, hai que dicilo, pois entre os tramos quilómetro 1 e 5 non é posible. Non é posible porque hai, entre outras cousas, un antigo vertedoiro nesa situación. Polo tanto, creo que en todas as fases, tanto da redacción do proxecto como, por suposto, de excavación, se recabou o preceptivo informe da Dirección Xeral de Patrimonio, que esas directrices que a Dirección Xeral de Patrimonio deu en todas estas actuacións se están levando a cabo, actuacións, por suposto, que o que trata pois a Dirección Xeral de Patrimonio, obviamente, pois é minimizar o posible impacto, e, insisto, creo que de afectar, que esperemos que non afecte, sería unha mínima extensión, e creo que coas medidas que se adoptaron, tal como a min mo explicaron, o Castro vai se salvar na súa integridade. E tamén digo, coa mesma vehemencia, pois que xa nos gustaría que, aproveito que como se suele dicir, o Pisuerga pasa por Valladolid, pois que se tuvera, que esta diputación pois tivera a mesma sensibilidade con outros poboados castresos, como ten neste caso vai a ter. Obligaremos entre todos que o teña a Xunta de Galicia. Xa me gustaría a min que noutros poboados que todos coñecemos, ustedes, mas eu seguramente coñecemos máis por un miúdo, pois tuver a mesma sensibilidade que está a ter a Xunta de Galicia con este Castro. Vamos a votar en contra, non porque non estemos de acordo cos tres primeiros puntos, que si estamos de acordo, pero entendemos que se cumple, ou que si non estamos de acordo é que o último punto que se modifique. Moitas gracias. Lista galego para a preservación do Castro Monte Alegre do Maio Moaña. Votos a favor, votos en contra e abstencións. Queda aprobada por 15 votos a favor e 12 en contra. Pasamos ao punto 6 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que se solicita mellora da estrada provincial EP 6201 Rodeiro Vilela. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Moldes. Sí, bons días. Como ben se decía antes aquí, o Partido Popular presenta mocións de concellos de costa, presenta mocións de concellos do rural e presenta mocións donde nos demandan e nos piden os veciños e as corporacións. En este caso, pois, toca falar pois dun concello do interior da provincia e dunha estrada que é de Rodeiro Vilela,
que fai unha función moi importante porque non deixa ser a vía principal de entrada e saída entre o Concello de Rodeiro e a provincia de Lugo. Logo, nós o que vemos a propoñer nesta moción é que por parte da Deputación de Pontevedra se leva a cabo o proxecto de mellora de seguridade viaria para rexar a estrada de Rodeiro-Vilela a seu paso polo Concello de Rodeiro. E do mesmo modo que o proxecto de mellora contemple tamén a retirada do actual aglomerado mediante o fresado nos núcleos do río Ermida e de maneira que se eviten, sobre todo, os alugamentos nas propiedades situados a carón da estrada. Tamén recordar e poñer en situación que esta estrada pois comunica distintas áreas e distintas industrias e distintas, de alguma maneira, empresas que se dedican, pois, en este caso, na materia de criar distintos animais e, sobre todo, que utilizan para o seu día a día o que son os vehículos pesados. Logo, é unha carretera, de alguma maneira, que conxuga o transporte de vehículos, o transporte de peatóns e, sobre todo, tamén tractores agrícolas e vehículos pesados. Logo, nós desde aquí o que vimos a decir é que é unha infraestructura moi importante, que é unha obra que xa demandou o seu alcalde varias veces, que fixo varias peticións e, en este caso, a día de hoxe, pois non recibiron resposta. Aquí se decía antes que por parte da Diputación se iba a ter en conta o que era as peticións dos alcaldes e que se iban a facer as obras, pois sempre escoitando aos alcaldes e as corporacións locais. Neste caso, hai unha petición formulada, hai distintas solicitudes por parte do alcalde e nos entendemos que é unha infraestructura, unha obra importante e que se llevaría da resposta para solucionar este problema e, sobre todo, para mellorar, que ao final é o que estamos todos aquí, para mellorar o día a día destes veciños do Concello de Rodeiro. Gracias, señor Moldes. Señor. Buenos días a todos e a todas. O Partido Popular, na miña sincera opinión, creo que non se deu conta de que non goberna esta institución despois de 2 anos que xa pasaron. E claro, como gobernaba de xeito total e absolutamente partidista, fai a oposición dun xeito total e absolutamente partidista. Non é certo que traemos mocións aquí de calquera concello, porque ao final nos limitamos a traer as mocións con criterio partidista dos concellos que queremos, non? E eu, como esta é unha moción clásica do Partido Popular, e xa temos dito aquí noutras mocións do mesmo estilo, vou a responder moi brevemente, non? E con 3 puntos. Primeiro, quero aclarar de que o alcalde de Rodeiro nunca se dirixiu ao Servicio de Mobilidade a solicitar nestes 2 anos, ou menos de 2 anos, no que nos temos a responsabilidade de gobernar, nunca se dirixiu ao Servicio de Mobilidade a solicitar tal demanda desta estrada, a min non me consta. De 61 concellos, da provincia, eu recibín a 51 alcaldes, hai 10 que non solicitaron nunca ninguna reunión comigo para presentar as demandas, entre eles atópase este Concello de Rodeiro. Hoxe preguntei rexistro, preguntei, non hai constancia de ninguna desta demanda. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, quero decir que estamos traballando nun plan global de renovación de firmes das estradas, porque evidentemente a nivel xeral e despois do análise xeral das estradas, as estradas están mal, non las deixaron mal, porque como sabedes e como plantexades a renovación de firme, o firme non se estropea en 2 anos, sino que é un problema moito máis xeral de non ter un sistema de conservación integral das estradas. E estamos traballando nun plan global de renovacións de firmes que se vai a facer atendendo a criterios técnicos. A criterios técnicos e non criterios partidistas. É dicir, se analizarán as estradas que temos e se actuará en función da disponibilidade orzamentaria nas que estean en peor estado e tamén se atenderá a criterios de eficiencia, tendo en conta a intensidade de vehículos que pasan por cada unha das estradas e, polo tanto, o uso de cada unha das estradas. E, en terceiro lugar, e remato xa, decir que para este goberno a conservación das estradas ten que funcionar con criterios técnicos
e, dende logo, todas estas mocións que son a golpe de criterio partidista vamos a votar sistemáticamente en contra, porque entendemos que non ten fundamento ningún de que, porque o Partido Popular veña aquí a defender unha demanda dun concello dun alcalde onde goberna, pois teñamos que actuar en consecuencia. Vamos a actuar en consecuencia no que é na conservación das estradas con criterios técnicos dun xeito global e atendendo a interese xeral e non a interese partidista. Gracias, señor Benítez. Algúnha intervención máis, señor Moldes? Sí, eu só lle digo que permíteme que dude. Permítame que dude porque, se vamos aos antecedentes, cando vostede me di que non hai ninguna petición, si quere nos remitimos ao pasado pleno. No pasado pleno lle preguntaba por outra infraestructura, parecida aquí no caso de Rodeiro, lle decía, por exemplo, se na Avenida Rocafort todos os terreos estaban a disposición da Diputación, usted me dixo que sí, recalquei, lle preguntei, están o 100%? Usted me dixo que sí, e resulta, pois é que non, porque no turno de preguntas, eu preguntarei que usted me aclare a ver que minte se usted o alcalde de Sanxenxo, pero resulta que non. Logo, permítame que dude cando vostede di que neste caso que non hai petición, permítame que dude, eu creo que si hai petición do alcalde de Rodeiro, e despois eu creo que abusa demasiado dos criterios técnicos. Sempre justifica todo con criterios técnicos. Eu onte escoitaba nos medios de comunicación incluso que lle chegaba a chamar un alcalde novato casi justificando con criterios técnicos. A veces tamén está o sentido común. Vostedes entraron aquí nesta casa dicindo que iban a escoitar a todo mundo e resulta que se enfrontaron a todo mundo. Só lle falta enfrentarse ás persoas de limpieza, que por certo fan moi ben, pero só lle falta enfrentarse ao personal de limpieza desta casa. Porque cando di o Partido Popular está moi ben. Porque nos, claro, somos hooligans, se nos tacha de todo tipo, se nos insulta, pero que vostedes ahora se enfrontan casi aos seus. Porque están falando dos da súa familia. E a mí non me gusta meterme en problemas de familia, pero lle recordo que neste caso, no caso de Sanxenxo, vostedes gobernan con ese alcalde. Moi nada sospeitoso de ser do Partido Popular, en este caso. Creo que non é do Partido Popular. Vostedes forman parte dun tripartito. Logo, a ver, podémolo trasladar a Rodeiro. Vostede me di co alcalde, eu lle digo que sí, co alcalde fixo a petición. Vostede me fala de criterios técnicos, eu lle falo de sentido común. Non se enfrenta a todo o mundo. Non lle chame novato un alcalde, home, que ten os votos dos veciños. Eu apoio do Bloque, incluso. Logo, algo pasa. Algo pasa e algo vostedes están facendo mal. Que se enfrenten a nós, xa está moi ben. Que nos insulte, xa estamos acostumados. Pero que ahora xa insultan aos seus, xa se enfrontan aos seus. E xa critican aos seus. Logo, reflexionen. Esta casa nunca tantos líos tuvo como desde que vostedes están no goberno. Vostedes chegaron aquí dando exemplo de todos. Chegaron a parar obras dicindo que se paraban as obras por non ter terreos. Pararon proxectos justificando que non tiñan terreos. E agora resulta que cando vostedes inician, nos chegan a mentir nun pleno que nos din que teñen os terreos e non teñen os terreos. Vostedes din que escoitan a todo mundo e resulta que se enfrentan a todo mundo. Din que escoitan os alcaldes e lle chaman novatos os alcaldes. Reflexionen, porque cando non sempre a culpa dos demais. Logo todos temos que facer autocrítica, incluso nós, pero vostedes tamén. Gracias, señor Moldes. Señor Benítez. A ver, de verdade que a min os técnicos me dixeron que a estrada de Rodeiro tiña deficiencias e había cousas que mellorar, pero dende logo coa súa intervención, coa intervención que acabo de ter, creo que é moi clarificadora de que lles importa nada o tema de Rodeiros, porque dos tres minutos de réplica acaba de dedicalos a outro tema que non era o debate en cuestión, co cal esa importancia que lle dá ao Partido Popular a estrada de Rodeiro. Gracias, señor Benítez. Eu só quería dicir unha cousa, señor Moldes. O señor Benítez foi absolutamente preciso na resposta á súa pregunta e dixo, o ámbito do proxecto, os terreos para o ámbito do proxecto están a disposición no 100%, non nas alineacións urbanísticas, que é outra cousa. Se usted escoitou ou quixo escoitar outra cousa, mira a acta e vexo. Foi absolutamente preciso. Unha cousa son as alineacións urbanísticas e outra cousa é a estrada provincial. É o proxecto que está facendo. E deso que monte esta interpretación parece un poquinho
un poquinho fora de lugar. Pero, bueno, en todo caso, procedemos. Señor Moldes. Sí, eu non tiña pensado ahora falar do que vostede di, pero, bueno, eu si collo as súas palabras. Unha das súas justificacións para paralizar este proxecto decía que os terreos que se pusieron a disposición non cumplían coas alineacións. Eso foi no seu día. E resulta que agora vostedes están facendo unha obra que nos lle preguntamos outro día que se tiñan o 100% e resulta que ahora non teñen. E resulta que nos di que non cumplen coas alineacións do plan xeral. Eso foi unha justificación súa para paralizar este proxecto. E resulta que agora vostedes inician esa obra co que antes vostedes criticaban. Nos estamos perdendo. Señor Molde, simplemente usted quixo chamar mentireiro. Entende, cando lle contestou precisamente, non alí, xa sei que ten unha ilusión loca por liala en Sanxenxo, e foron os seus que liaron en Sanxenxo, pero non é o debate agora. Céntrese no debate, por favor. Sí. Eu me centro sin ningún problema. Que non interrumpí foi vostede. Nos o que propoñemos aquí está moi claro que é unha actuación na carretera de Rodeiro Vilela. E desde aquí lle pedimos ao señor, en este caso, diputado de área, o señor Uxío, que revise se existe esa solicitud ou non, e, sobre todo, pois, que aplique ese sentido común, que se poña en contacto con este alcalde, e, sobre todo, lle, en este caso, lle propoñemos que esa boa disposición, que co seu voto, ou que vota a favor, ou que se asteña, e que abra esa man hacia os veciños de Rodeiro para poder estudiar esa actuación e poder levar a cabo esa obra. Bien, rematado o debate, sometemos a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que se solicita mellora da estrada provincial EP 6201 Rodeiro Vilela. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitada por 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Pasamos ao punto 7 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular instando a presidenta a impulsar as obras en estradas de titularidade provincial, así como a executar os proxectos paralizados polo actual goberno. Presidenta, deputados, deputadas e público, eu quería comenzar esta intervención facendo un resumen do que significa esta foto, que esta é unha foto de sete estradas paralizadas por este goberno, e que isto ven a ser a foto perfecta do que é o seu goberno, o goberno dos 2 anos de Carmela Silva. Mire, levamos meses, eu lle pido silencio público porque molesta bastante, a verdad, levamos meses recollendo actas das xuntas de goberno donde vostedes se dedican pois a anular obras contratadas, aprobadas, a piques de comenzar, indemnizar empresas, paralizar proxectos. Esa é a realidade súa. E, inda que o tempo que teño é moi escaso, me dá igual. Vou a nomealas todas as obras que vostedes teñen paralizadas, que suman 7 millóns de euros. Como lle chaman vostedes a iso? Rebón Moraña, 827.000 euros, paralizada, anulada. Ronda Leste Pontevedra, 2.400.000 euros, paralizada, anulada. Mosteiro Arcos Meis, 357.000 euros, paralizada, anulada. Coirón Ribadumia, 192.000 euros, paralizada, anulada. Xesteira Almonfrei Cotobade, 608.000 euros, paralizada, anulada. Bayón András Vilanova, 1.700.000 euros, paralizada, anulada. Oviso Io Cangas, 1 millón de euros, paralizada, anulada. Por non falar do que está pasando nunha estrada en Gondomar, ou do que pasa en Concepción Areal na Guarda, ou en Rodeiro, e un largo etcétera. Como non vamos a presentar unha moción deste tipo nos? Dende logo que se continuamos esperando no tempo, en vez de traer 7 millóns de euros paralizados, traeríamos máis. Pero nos pareceu que xa era o momento de decirle á cidadanía o que está pasando en esta casa. Claro que non é serio, señor Mosquera,
O escoitaba eu antes falando co compañeiro. Claro que non é serio, isto sí que non é serio, que vostedes paralicen 7 millóns de euros sin argumentos. Mire, aquí non hai ningunha legalidade da que vostedes pretenden transmitir a cidadanía. Aquí o que hai é falta de xestión, eso é o que hai aquí. Anulan 7 millóns de euros sen ningunha alternativa, sen ningún diálogo cos alcaldes. Eso é a realidade. E esa é a paralización. Esta voceira e un montón de persoas, deputados que están aquí conmigo, en ocasións falábamos da súa paralización. E vostedes botaban as mans á cabeza sempre, de o Partido Popular, coa súa historia. A suerte é que o tempo e os acontecementos nos van dando a razón. Este é o maior dos argumentos, 7 millóns de euros paralizados en 2 anos. Mentras antes había proxectos, había xestión, había un goberno que dirixía claramente esta casa, había un proxecto claro. Agora o que hai é firmas de paralizacións, firmas de anulacións, e que vostedes non saben por onde anda. Pero eu súmolle a estes 7 millóns de euros, súmolle 5 que vostedes disminúen na partida de infraestructuras, que son 12 o total. E saben unha cousa, resulta que en este departamento cada vez hai menos cartos, pero cada vez hai máis técnicos e cada vez hai máis directores. Eso é o que máis nos sorprende. E, por certo, falando de falta de cartos que falaban por aí antes, pues, si teñen 7 millóns de euros paralizados, a donde van eses fondos? A donde van os fondos que tiñan nome e apelidos? A donde se destinan eses fondos? E falando dos técnicos, esa é a política do bipartito. Persoal, asesores, de 9 pasamos a 17 asesores. Aí sí que vostedes saben invertir os cartos. Mire, presidenta, vostede ten unha hipoteca imposible de pagar. Eu recordo as súas palabras cando a nomearon presidenta os deputados que están aí sentados, que o primeiro que fixo foi agradecerllo. Normal que yo agradecera. Pero resulta que vostede, pois, é unha presidenta limitada, que está limitada a firmar anulacións, a firmar paralizacións. E o que pedimos desde aquí é que goberne dunha vez, que tome as riendas e que dunha vez por todas poña esta deputación a gobernar, a andar e deixe de firmar paralizacións. Me gustaría que me digan argumentos, que argumentos teñen para paralizar estas obras, que argumentos teñen, pero como é posible que non hai un acta de replanteo, pero como é posible que faltan informes de patrimonio? Oiga, vostedes nunca gobernaron, vostedes de verdad non saben que eso non é un motivo para paralizar unha obra, pero o que é máis triste xa, pois é, cando falamos de que por unha estrada como a de Vilanova, que está aí o seu deputado, e non sei que lle dirá aos veciños de Vilanova, cando dice que como pasan menos de 500 vehículos día, non se pode facer, e que non teñen dereito os seus veciños, porque teñen un concello no rural ou porque teñen unha estrada de menos de 3.000... Mató o seu tempo, señora Arévalo. Señor Mosquera. Grazas, señora presidenta. Eu, en primeiro lugar, teño que felicitar a señora presidenta por ter traído a esta institución a orde, a norma, corrección administrativa e equidade. E se para iso temos que o goberno en conxunto paralizar obras, paralizámolas. Vale? Pero para un bo fin, non como, por exemplo, eu entrei nesta casa no ano 91 e o primer pleno veu unha expropiación dunha obra que era en Per de Canai, que ainda hoxe está sin rematar, que vamos rematar este goberno. 30 anos. 30 anos. Vale? Por lo tanto, por favor, de leccións deste tipo, nada de nada. De todas maneras, agradece moito a preocupación que ten polo Concello de Pontevedra e polos seus cartos, porque meten os 7 millóns, 1,5 que pon o Concello de Pontevedra. Agradece yo, agradece moitísimo, pero non necesitamos, Non necesitamos. Mire, ustedes creen que esta altura, que tomen nota, por exemplo, do señor Sotelo, se pode adxudicar unha obra sun informe de patrimonio? Pois fixérono. Vale. Ustedes creen, por exemplo, que se poden facer cacicadas do calibre de que unha urbanización con beira rúas e demais pague toda a diputación e se adxudique despois de que perdan as eleccións? A un concello seu. O resto non o fixeron, nin os seus. Como a de Meis, por exemplo. Usted cree que se pode facer eso?
sin terreos ou que sea a política de terra queimada. Porque estamos falando, curiosamente, de todas obras axudicadas a un proceso de axudicación desde que perderon as eleccións hasta a nova posesión do novo goberno. O sea, defendendo cacicadas impresentables. Ustedes creen que se pode vir. Pero, de verdad, é algo absolutamente inaudito. Absolutamente inaudito. Falamos con patrimonio da Xunta e di, xa era hora, que todos os días tíamos problemas cas obras que facías porque non ter permiso por non sei que, non sei canto. Falamos con Aguas de Galicia e di, esa obra íbamos a paralizar. Sí, despois, a posteriori, claro, os funcionarios mandaban calarse demais no seu momento. O sea, buscamos a obra da Cañiza para a Confederación Hidrográfica, por non ter permiso, modificado, contramodificado, non sei que, non sei canto. Mire, fomos nós os que pedimos, os que quixemos que se adxudicara a obra de Pontevedra, en canto vimos que non teña a tramitación ambiental, nin permiso de cultura, nin nada. Nin tan siquiera atendía as modificacións que exixía a propia Axencia Galega de Infraestructuras porque a estrada entraba aí. Que inaudito, de verdad. O sea, quérese poñer orden, quérese resolver. Mire, se nós non viñéramos aquí en plan constructivo, en plan facer, vamos, cousas, cambiar esta diputación, se viñéramos en plan revanchista, os podíamos levar a Xunta de Goberno anterior a xulgado por mil decisiones deste tipo, e incluso expedientar algúns funcionarios. O sea, como se pode adxudicar na Xunta de Goberno unha obra na que consta no expediente que non están os terreos a disposición? Ou non ten autorización de cultura? Ou non ten a tramitación ambiental? Mire, non, estamos mirando para diante. Estamos mirando e intentando mirar para diante. Eso é o que facemos. Eso é o que facemos. Claro que sí. E a obra de San Xenxo desaxudicou, se o vais axudicar. E con estas vais a facer o mismo, vais a facer proxectos alternativos, e están a maioría rematados. Se cadra que a ilusión súa é que, digamos, fagamos as obras ben, verdad, para poder montar nos líos, non? Como están facendo en San Xenxo, que se encargaron ustedes de metelo no debate deste pleno. Mire, eu remato con unha cousa que repito, ademais, usted citou asesores, eu estaría caladinha, eu vou citar o señor Louzán como presidente. E cando o señor Louzán como presidente veu inaugurar a ponte de Monte Porreiro, dixo non só a min, que dixo máis xente, dixo, por fin temos unha obra que vale a pena inaugurar. Pois iso é o que andamos buscando, por fin ter obras que valga a pena, porque están ben feitas, están ben tramitadas, e ao final o resultado sea espléndido, e non as chapuzas que facían aquí habitualmente. Moitas gracias. Moitas gracias, señora presidenta. Bos días a todas e a todos. A verdade é que eu, señor Arévalo, agradezolle moito a intervención de hoxe, porque é unha intervención calmada, unha intervención que, inda que non comparto a súa argumentación, pois sí que creo que é unha aportación do que pensa o Partido Popular de como se debía de gestionar esta deputación. O que pasa é que estamos nunha situación completamente contraria, esta deputación está gobernada por grupos de esquerda. A verdade, en nome das veciñas e dos veciños, eu quero darlle as gracias á presidenta da Diputación e ao seu goberno, porque foron capaces de facer que esta Diputación, que era unha institución oscura, pouco transparente, se convirtira en todo o contrario. E a verdade, señor Arévalo, eu non entendo o final da súa exposición, non? Porque usted lle di ao diputado responsable que por que non se analizan porque se paralizou cada unha desas obras que usted relatou con moita calma, verdade? Eu creo que é moi sinxelo, Cada unha desas obras está feita nun concello. Cada un desos concellos ten elexido de forma, polos seus cidadáns, de forma democrática, o seu equipo de goberno e o seu alcalde. Esta diputación, cada vez que se chama por teléfono, xa non lle digo cada vez que se pide unha cita por escrito algúns dos diputados, sino que cada vez que un alcalde chama por teléfono, sea do partido e do cor político que sea, se lle contesta ao momento, e ten alcaldesas
na segunda bancada que o saben, porque a mí mesmo me teñen chamado preguntándome cousas. Eu sempre, como o resto dos meus equipos, compañeros de goberno, sempre devolvo esas chamadas. Como ten que ser, tampouco é un mérito ni un valor. A democracia é así. Nos elixiron como diputados provinciais para estar ao servicio da provincia de Pontevedra e os portavoces do territorio da provincia de Pontevedra son as súas alcaldesas e os seus alcaldes. Por eso eu creo que era máis sincero facelo desa forma, non? Esa humilde pregunta que usted fai, que di por que non se dan os argumentos para porque se paralizan estas obras, pois eu creo que se hubiesen chamado cada un dos alcaldes, se lle hubiese respondido e se hubiese seguramente asumido esa incertidume que vostede hoxe nos trae aquí. E a maioría dos casos, por que estas obras son paralizadas? Pois moi fácil. Proxectos con errores técnicos graves, e non o decimos nós, non o di a parte política, o din os técnicos da Diputación. Os técnicos que eu o digo no Concello de Vigo, onde teño responsabilidades políticas, e o digo aquí, onde teño responsabilidades políticas. Eu non dudo dos informes dos técnicos. Nin cando estamos na oposición, na Xunta de Galicia, nin cando estamos nos gobernos. Eu creo que hai que ser respetuosos con esos informes. Punto primeiro, aprobación de proxectos con erros técnicos gravos. Punto segundo, por non dar cumprimentos aos plans de urbanismo. Os plans de urbanismo que regularon e foron aprobados por as corporacións locais. Punto terceiro, porque se aprobaron proxectos sen ter seguramente conseguidas as cesións dos terrenos. Punto cuarto, por faltar de informes de patrimonio da Xunta de Galicia, co cual non se poden ejecutar. E punto quinto, doutras institucións varias da Xunta de Galicia, como pode ser Augas de Galicia. Eu creo que son argumentos suficientes, se é verdade, que ao mellor podíamos facelo polo miúdo, obra a obra, pero eu creo que eso, como usted moi ben di, que para analizarlo polo miúdo, o facemos sin ningún problema con cada un das alcaldesas e dos alcaldes elegidos democráticamente. E agora seguramente pretenden ocultar esta situación, e ocultan esta situación cunhas algaradas políticas, cunhas mocións, cunhas pancartas, cunhas rolas de prensa en medio dos viais. Eu creo que vostedes nos deixaron unha mala herdanza, non? Unha mala herdanza administrativa e unha mala herdanza nos viais provinciais desta Diputación. Porque, como decía o meu compañeiro de goberno, o señor Benítez, pois claro, un vial non se deteriora da forma que vostedes nos describen que se deteriora en seis meses, non? Un vial se deteriora ao longo do tempo, entonces nos herdamos uns viais que debían estar en mellor estado para non ter esta situación. E cando ustedes nos dicen obras paralizadas por este goberno, claro, a meroteca está aí, e os orzamentos da Diputación están aí para mirar para as veciñas, por os veciños, por os medios de comunicación e por as señoras e por os señores diputados. O grado de ejecución dos presupostos, dos orzamentos desta nova Diputación é maior co grado de ejecución do orzamento da anterior etapa gobernada polo Partido Popular. E non só iso, senón que as obras paralizadas... Todo o seu tempo, señor. As obras paralizadas... Pode logo vostede continuar co seu argumento. Gracias. Señora Areva, lo ten a palabra. Moitas gracias. Señor Mosquera, eu non me vou a remontar a 30 anos atrás, porque creo que o exemplo da Ronda Leste é moito máis frecuente. Mire, vostede aprobou aquí un proxecto que fixo o anterior presidente. De que nos está falando? Vostede o aprobou. E esa mesma persona que é vostede que o aprobou, que agora é o vicepresidente, vostede o paraliza e o anula. Pero quen entende algo aquí? Vostede sempre nos seus discursos fai dúas cousas. Ou ben, trata de decir que, bueno, o Partido Popular anda perdido, pero que me están contando aquí? Nunca entende nada das nosas propostas. Ou ben, se non vaise a parte de que isto é todo ilegal, pero vostedes... Mire, aquí non hai nada ilegal. Aquí o que hai de ilegal é o que vostede me está dicindo a min. Que, por certo, vai ao xulgado cando queira e llevo a repetir as mesmas palabras que dice a presidenta. Cuidadito con lo que dices. Cuidadito con lo que dices. Si ten algo que decir vostede, vai ao xulgado e ali o xuez que nos toque nos xulgará vostede máis a min. E me manteño en todo o que dixen, señor Mosquera. Aquí non hai nada ilegal. Aquí o que hai é falta de xestión. Vostedes levan dous anos aí que o único que foron capaces foi de firmar paralizacións. Que van a facer con ese diñeiro? Eu non presentaría esta moción se vostedes tuveran outras propostas.
si vostedes falasen cos alcaldes, se sentasen cos alcaldes, pero eso, vostedes eso non sabe, nin o Partido Socialista, nin a presidenta, que ten os alcaldes esperando, que ten 15 alcaldes esperando, pero ahora xa non solamente son os alcaldes do Partido Popular, xa que vostedes se refería a Sanxenxo, e que tamén hai un alcalde que non é sospeitoso de ser do Partido Popular, que dice que me dan a calada por resposta, que conmigo non se reúnen, e o cabreo dese alcalde non é polo proxecto, polo proxecto tamén, pero porque vostedes non o atenden. Polo tanto, mire, isto o que hai é que gobernar e xestionar, iso que pedimos en esta moción, que se xestione. Vostedes teñen tempo para facer todo este tipo de resolucións. Levan 2 anos sin buscar os informes, sin reunirse con quen teñan que reunirse, sexa coa Xunta, sexa cos alcaldes, sexa con quen sexa, señor Regades. Vostede me pode leer aquí un argumentario tremendo que xa o vin eu, e non hai ningún motivo que paralice unha obra. Pero o peor de todo isto é que o que non hai é ganas de sentarse cos alcaldes, de consensuar con eles un problema que poida aparecer. Xestionen, gobernen e deixen de xenerar problemas nos concellos. Non hai máis que ver o que está pasando en Sanxenxo, pero vostedes, e que 2 anos despois, fixeron o mismo, anulan o proxecto, volven a empezar, e despois de 2 anos, a súa primeira obra, plataforma veciñal, veciños na rúa, o alcalde na rúa, pedindo que se lle atenda, pedindo que se modifique o proxecto. Pero algo tan sinxelo como que as aceras non cumplen, que non son as que quere o concello, e vostedes falan de escoitar os alcaldes, decían antes de, non sei quen falaba por aí, de que había que respetar o que querían os concellos. E como respetan vostedes? Como respetan vostedes o que queren os concellos? Como respetan vostedes? Gracias. Ai, mi madriña. Mire, que disparar para todos lados é difícil de contestar. Claro, e sobre todo se se basan feitos falsos, o cual leva moito tempo, ademais. Mire, a Ronda Leste de Pontevedra foi adxudicada con erros gravísimos en contra da opinión deste diputado, porque o convenio dicía unhas cousas, pero a xestión non era a responsabilidade deste diputado naquel momento, correcto? E advertido estaba tanto o presidente anterior como os servicios técnicos de que non estaba ben tramitada. Pero resulta que renunciou a empresa. E ao renunciar a empresa, aproveitamos para facer a obra ben feita, con todos os trámites. Vale? Mire usted, o sea, hai que saber de que se está a falar, non? E igual, ustedes, a ilusión súa é que montaron a plataforma en Sanxenxo, están entusiasmados que a plataforma. Ben, pero que resulta que a ese alcalde de Sanxenxo se pudo falar con eles 20 ou 30 veces. Ese señor aprobou o proxecto e asinou que facía así, e despois, ante a súa plataforma, resulta que se virou. Non quero usar os términos que se usan vulgarmente, non? Porque habría que falar de pantalóns e outras cousas. Vale? E ora usted aproveitan, o sea, falamos con el 30 veces e resulta que por ese feito que ustedes azuzaron moi ben, vamos a decir yo, non? E demais, pois o fan. E agora enganchan coa historia de esa magnífica obra que sabe facer en Sanxenxo, verdad, para ocultar que o que están defendendo no fondo son 5 obras. 5 obras, todas nos concellos do PP e todas sacadas a licitación no período que despois de perder unhas obras sin ter nada, simplemente dicir, terra queimada, bupa, vamos sacar estes proxectos, e xa antes eu describín. Un desastre. E van salir beneficiados os concellos aos que se vai a refacer os proxectos, porque se van a facer os proxectos ben feitos, o millor que sepan os técnicos, ben tramitados, e van quedar unhas obras funcionais e non as cacicadas, como repito, a contrato igualitario para todos, e non que a Meise e fan as beiras rúas, que o que estaba falado polo que sei, que había que tiña que pagar, pero como xa perderan as eleccións, dicir, venga, este alcalde conseguiu manter a alcaldía, veña, que non pague. E outros do PP lle obligaron a pagar a parte da urbanización. Tranquilo que se vai a facer moi ben, como nunca se fixo nesta diputación. Estén seguras.
Moitas gracias. Señor Mosquera, vostede me pareceu entender que dixo que o alcalde de Sanxenxo se había baixado os pantalóns. Dixo vostede eso. Ayer chamanlle novato e hoxe dice eso. O que vostedes non teñen el límite no que dicen. Dende logo que aquí teñen un problema. Vostedes teñen un problema que non son capaces de resolver cos cidadáns nin cos alcaldes. Vostedes nin reciben, nin escoitan, nin traballan, solo paralizan e fan oídos sordos. E o que lle está pedindo esta deputada é, primeiro, retomen estes 7 millóns de euros, retomen estas estradas, póñanse a traballar e séntense cos alcaldes. É o que lle estamos a pedir. Miren, en total eran 12, 5 por un lado, 7 polo outro, teñen a metade do orzamento do ano pasado sin executar a golpe de modificacións de crédito coa libre disposición que vendrá, o parque de maquinaria pois está como está, e os alcaldes esperando a ser atendidos. Sí, pode reírse porque isto é para reírse. Dende logo que nos vamos a seguir facendo propostas. 100 propostas levamos feitas, as que vostedes se reíron sempre delas. Pero o tempo nos vai dando a razón. E vostedes vayan analizando as propostas que trae aquí este grupo, que son todas propostas para axudar os pequenos e medianos concellos, para tratar de que os alcaldes poidan ser escoitados e teñan aquí unha voz. Señor Mosquera, pregunto yo outra vez. Vostede dixo que o alcalde de Sanxenxo que se había baixado os pantalóns ante os veciños. Vostede ríase, sígase reindo, porque de verdad que non poña cara de póker, que todos o escoitamos. Todos o escoitamos, señor Mosquera. Mire, póñanse a traballar e deixen de facer oposición da oposición, presidenta. Pode asustarse, pero mire, mentras nos estamos a ver este tipo de cousas, como o que decía o meu compañeiro, deciden os concellos, non me diga, esta carta que lle manda aos clubes, dicíndolle que, oiga, é que o seu alcalde ou alcaldesa non pediu un campo de fútbol, pero pediu outras obras. Rematou o seu tempo, señora Arévalo, rematou o seu tempo para o ben da cidadanía. Imos a poñer a votación o punto séptimo da orden do día. Moción do Grupo de titularidade provincial, así como executar os proxectos paralizados polo actual goberno. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 14 votos en contra. Perdón, 14 votos en contra, 12 a favor e unha abstención. Rematado a parte resolutiva da orden do día, pasamos á parte de información e control. No punto 9, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de marzo de 2017. Observacións. Queda enterado o pleno. No punto 10, dar conta do informe de intervención relativo ao cumprimento durante o primeiro trimestre do 2017 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Observacións. Queda enterado. No punto 11, dar conta das resolucións presidenciais. Observacións. Queda enterado pleno. E xa pasamos ao último punto da orde do día, o punto 12 de rogos e preguntas. Sí, como xa lle denunciaba antes o diputado de área, no pasado pleno preguntamos se na obra de Luis Rocafort se tiñan todos os terreos, e ele anunciou que sí. Logo, a nosa pregunta que lle facemos hoxe é que nos aclare quen minte, se minte en este caso el como diputado de área cando di que temos todos os terreos a disposición, ou se minte o alcalde de Sanxenxo cando di que os terreos, inda faltan terreos por poñer a disposición da Diputación. O que minte vostede intentando liar a cousa? Porque creo que vostede non é tonto. Creo que sabe perfectamente o que pregunta e sabe perfectamente o que respondín eu. E é que a corporación anterior nos plantexou que eles eran quen de conseguir máis disposición de terreos dos que tiña o anterior proxecto de vostedes. E nos reformulamos o proxecto e dixemos, conseguídenola, non vamos a licitar sen esa disposición de terreos. E o que licitamos é exactamente o que se nos puxa a disposición. Exactamente o que nos puxa a disposición ao Concello. Eso foi o que contestei. O 100% dos metros cuadrados que atinxe o que é o proxecto de Luis Rocafort ten, o 100% ten a disposición dos terreos.
Salinacións do plan xeral e cousas de se o alcalde de Sanxenxo vai axustar ou non, son cousas deles. Nos limitamos a lavar un proxecto que a disposición dos terreos que o Concello nos otorgou. Eso foi o que dixen no anterior pleno e o que volvo a decir. Gracias. Pulsen de novo, por favor, porque creo que teña vostedes, non, señor Arévalo, pedido. Quería preguntarlle, creo que foi o pasado mes de febreiro que se reuniu co presidente da Xunta de Galicia e, según pudemos saber, pois quedou vostede máis o vicepresidente de presentar pois un estudio sobre pois o que supoñía, non, esa posible transferencia do centro Príncipe Felipe, quedou basicamente de unha entrega de datos de esa posible xuntanza ou xuntanzas que habría que facer a partir de aí para facer unha transferencia tranquila e acorde con todos. Creo que non se entregou nada todavía, despois de 3 meses, e queremos saber se se vai entregar en un período razonablemente pronto ou todavía non hai un documento para entregar. Non quedamos soamente sen enviar sobre o Príncipe Felipe, que xa anunciaron vostedes nos medios de comunicación que non estaban de acordo con asumir a competencia. Quero recordarles ao día seguinte de reunirse o vicepresidente da Deputación e a presidenta co presidente da Xunta e o vicepresidente, saíu a contestar o Grupo Popular Provincial asumindo un rol que non lle corresponde, que lle correspondería a Xunta de Galicia. Por lo tanto, a día de hoxe xa sabemos que non van a asumir ninguna competencia das que lle corresponden por lei, por as leis aprobadas, entre outros, polo Partido Popular no Goberno de España, polo señor Rajoy, xa sabemos que non van a admitilas, pero son moitas máis cousas as que temos que remitirlles. E temos que remitir informes sobre todos e cada unha dos servicios e infraestructuras que son competencia da Xunta de Galicia e que presta os servicios á Deputación cos seus recursos, cosa que non debería ocurrir porque a lei declara con claridade de quen son as competencias en cada unha das administracións. Os estamos elaborando, e os imos remitir cando rematemos todos. Tamén é certo que aos 15 días de estar nesa reunión nos pusemos en contacto tamén coa Xunta de Galicia, porque o vicepresidente da Xunta, o señor Rueda, nos solicitara que puidéramos visitar o Pazo de Lourizán e a finca para facer unha valoración do pazo que, según convenio, ten que rehabilitar a Xunta e que leva dúcias de anos sin adicar ningún só euro, para que foran técnicos desta Deputación e da Xunta a visitalo, e realmente pois non tivemos ninguna resposta, pero a Xunta sí que vai ter todos os informes que o vicepresidente e a presidenta quedamos en remitir. Os están elaborando os técnicos, nos non presionamos os técnicos, somos xente moi respetuosa co seu traballo. Yo pedimos o día seguinte de chegar desa reunión, os técnicos os están elaborando, cando os rematen de elaborar, yo remitiremos, pero tamén sabemos que estamos a perder o tempo, porque tamén sabemos, porque o dixeron vostedes en roldas de prensa, que non ian a admitir ninguna das competencias que lle corresponden e que presta a Deputación. Por lo tanto, pero como admitimos, como nos asumimos o compromiso de remitir os informes, os imos remitir, eso sí. Eu lle pido disculpas aos técnicos da Deputación por ter que estar dedicando tanto tempo a elaborar eses documentos que non van a servir para nada. Sí, gracias, presidenta. Bo día. Queríamos facer desde o Grupo Provincial Socialista un rogo, dado que no ano 2016 arderon en Galicia un total de 21.112 hectáreas nos incendios forestais que se produciron, según os propios datos oficiais do Ministerio de Medio Ambiente, é dicir, un terzo de todo o territorio que ardeu en toda España. A situación da seca que vimos padecendo no inverno e nesta primavera fai que o monte sexa un verdadeiro polvorín. De feito, estamos vendo como nestes últimos 15 días e hoxe mesmo xa arderon máis de... Perdóneme un minuto, señor Santos Héctor. Fágame o prego, se pode, sin motivación, porque senón parece unha moción. Pois rogamos a este pleno de mandar á Xunta de Galicia
que acelere ao máximo os convenios cos concellos para a contratación das brigadas municipais que permitan facer labores de prevención antes da época estival, que é a de maior incidencia dos incendios. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Santoseu. Señor Sotelo. Sí, moi brevemente, unha pregunta e un rogo. A pregunta é se se denegou algunha subvención ao comedor social de Cangas. Me gustaría coñecer cales foron os motivos. E o rogo é que o pasado 19 de abril o deputado de Mobilidade visitou a Estrada Provincial 1005, o Viso Iglesiario na parroquia de Oío no Concello de Cangas, anunciando que o anteproxecto de mellora nese vial vai a levar unha sola beira rúa de 2 metros na marxe dereita. Lembrar, bueno, que había un convenio asinado no seu día por un importe, 1.050.000 euros, donde a Diputación aportaba 850.000 euros, o Concello de Cangas 200.000. Mesmo aquí se había presentado unha moción. Bueno, 2 anos despois presentan un anteproxecto e a sorpresa é que nos anuncian unha beira rúas e con un presuposto de 1.200.000 euros. O rogo que se execute a beira rúas tal e como estaba previsto polas 2 marxes, como estaba inicialmente previsto nese proxecto básico que sí existía naquel momento. Contestaremos por escrito. Moitas gracias. Finalizadas as preguntas, que como saben o Partido Popular ten 3, non habendo máis preguntas de outros grupos, finaliza a orden do día e, polo tanto, levantamos a sesión.